Para a xente que o mellor non teña por aí moita actividade prevista na súa xenda, lle podemos dicir que, por exemplo, pode ir anotando xa un campeonato de futbolín, porque en Fisterra o futbolín, digamos que é a cuna, non? Home, xa sabes que Alejandro de Fisterra foi o inventor do futbolín, nacido aquí en Fisterra, bueno, que queremos facer un pequeno homenaxe, montando este campeonato de futbolín, sacar os futbolíns á calle e que a xente participe nele, que coñeza tamén a figura de Alejandro de Fisterra. A verdade é que a min é algo que sempre me chamou a atención, non? Eu descoñecía, cando eu xogaba o futbolín, que isto xa choveu, eu non tiña nin idea de cal era a cuna do futbolín, non? E agora pasaron os anos, un xenteira que de Fisterra, onde o que inventou o futbolín, e bueno, vas por aí por toda España adiante, ves futbolíns, vas a Portugal hai futbolíns, vas hasta outra punta do mundo hai futbolíns, e cada vez que entras nun local onde hai un futbolín, parece que quedas mirando para ele e dices, mira, este ven de Fisterra, non? Pois sí, foi inventado aquí, bueno, a ver si con isto pois damos a coñecer tamén quen era a figura deste home. A verdade é que é unha persoa cunha biografía que daría para falar moito tempo sobre ele, Sí, bastante tempo. Non sei o que vamos a facer, aparte do campeonato, faremos unha pequena charla para dar a coñecer a vida deste home, porque é unha vida, xa te digo, moi interesante, porque aparte de, bueno, o futbolín foi un dos seus inventos, porque ten máis inventos, pero bueno, este é o máis coñecido. E aparte de ser inventor, pois era tamén editor. Un editor de bastante éxito na Iberoamérica. Entón, xa te digo, aparte do campeonato, pois faremos unha pequeniña charla para dar a coñecer este personaxe. Foi unha mágoa, quizás, o que lle sucedeu, non? Que foi o que lle pasa a moita xente, que é un currante e cando chegou o momento de empezar a cobrar recoñecementos e de que a xente se dera conta do que fixera, aí xa empezaba a ter xa a saúde un poquinho delicada. Sí, é o que pasa, xa sabes que sempre chegan os recoñecementos despois de falecido, pero bueno, máis vale tarde que nunca. Xa te digo, dende a nosa plataforma, pois queremos botar un graniño de area para que non se esqueza a este home. Oye, e os que nos están escoitando que son virtuosos desto do futbolín, que lle podemos dicir, como se poden anotar? Pois vamos a ver, mira, este campeonato farase en 3 categorías, que a primeira categoría sería de 7 a 12 anos, a segunda categoría sería de 13 a 16 anos e a terceira categoría sería para maiores de 16 anos. As cuotas de inscripción serían para a primeira categoría de 3 euros, para a segunda categoría sería de 5 euros e para a terceira categoría sería de 10 euros. Para anotarse, pois sería ou aquí no meu quiosco, ou na taberna Ultreia, ou no correo electrónico fisfincamino@hotmail.com. En calquera dos tres puntos poden anotarse. E por se fora pouco tamén tedes prevista outra actividade máis para que a xente non se nos quede paradiña, para dinamizar un poquinho a Costa da Morte, nada mellor que facer un concurso de fotografía que poña en valor as excelencias de paisaxe que tedes aí en Fisterra, que, home, o que vaya cunha cámara Fisterra non saque boas fotos, o problema de Fisterra non é, será da cámara, Non, por suposto que non. Pero antes comentarche dúas cousiñas máis acerca do campeonato de futbolín. A inscripción é ata o día 29 de maio ás 2 da tarde. Esa é a fecha límite para as inscripcións, que son en parellas, e os premios serían para as dúas primeiras categorías. Para a primeira categoría sería trofeo e diploma, para a segunda categoría sería diploma e un vale de compra no establecimento Zaloira ou Agarimo, para a terceira categoría sería o diploma e 200 euros en metálico. Esas dúas cousiñas. O sea que hai entidades colaboradoras, polo que vexo. Sí, temos a Cabo Sport, que nos cede os trofeos, temos a Zaloira, que nos cede un vale de compra de 30 euros, e temos a Librería Garimo, que nos cede outro vale de compra de 30 euros. Bueno, pues hombre, es que colaboran, temos que darlle bolilla tamén, hombre, verdad? Por suposto. E agora seguimos co concurso de fotografía, que estamos nunha bisbarra onde hai moitos amantes desto de quitar fotos e seguro que xa están aí desexosos de coñecer máis sobre este concurso. Hombre, pois este concurso é sobre a esencia de Fisterra, chamámoslo así, o primeiro certame fotográfico Esencias de Fisterra, e o objetivo é dar a coñecer un pouco máis a nosa zona e potenciar as imaxes menos coñecidas
de Fisterra. Potencial, como xa sabes, é un pouco como o fin do mundo, o fin do camiño que somos, pois este concurso, este certame está aberto para todas as persoas, tanto aficionados como profesionais, como para todo que teña unha cámara de fotos e que coñeza un poquinho Fisterra para que busque eses lugariños tan escondidos e tan bonitos que temos e que saque idea. Ou seja, que, polo que me estás dicindo, a primeira cousa que hai que ter moi en conta, buscamos as outras Fisterras, é dicir, que o mellor se alguén xa estaba pensando en 2-3 sitios emblemáticos, claro, pero esos, vamos a ver, esos sitios emblemáticos tamén contan, claro que contan, pero digamos que buscamos unha perspectiva non tan coñecida de Fisterra, buscamos eses recunchiños máis agachados que son fermosos xa de por sí, e que están, non sei, un poquinho máis agachados, pero bueno, que cabe todo, todas as imaxes que sean acerca de Fisterra, que caben todas neste certame. Pois que están eu con dos xogos de palabras, podíamos decir que buscamos os lugares fermosos que están á sombra dos famosos, ¿no? Sí, pois mira. Os que queiran participar, que fan neste caso? Pois vamos a ver, teñen que entregar as fotografías, teñen que envialas por correo nun sobre a dirección Asociación Cultural Plataforma Veciñal Fisterra Único Fin do Camiño, na rúa Santa Catalina 28, 15.155, Fisterra. Facendo constar no exterior do sobre, primeiro certame de fotografía Esencias de Fisterra. Vamos a ver, dentro deste sobre deberán ir as imaxes impresas en papel fotográfico en tamaño 40 por 50, a orientación da igual horizontal ou vertical. E dentro do sobre, a parte da foto, pois irá un folio no que aparezca o título ou títulos da fotografía, porque poden ser dúas, un folio onde apareza o título das fotografías, un pseudónimo do autor, unha pequena lenda co que queira contar acerca da fotografía, con un máximo de 40 palabras. En todos os sitios, todo isto te descolgado en internet, por se hai alguén que ao mellor agora non lle deu tempo. Está colgado no blog da plataforma, que é findocamiño.wordpress.com, mais está pegado por todos os recunchos do pobo, temos as bases. Vamos a ver, si algún lle quedar algunha dúbida, temos o correo electrónico que che dixen antes, fisfincamiño@hotmail.com, e podenos enviar aí un correo e mandaremos as bases sin problema ningún. E se non, pois nos buscadores de internet seguro que atopan aí enseguida o blog da asociación, e a partir de aí pois xa teñen todos eses requisitos para participar. O polo Facebook, polo grupo que temos no Facebook, tamén poden aí encontrarán os enlaces hacia o blog. Chus, en 5 segundos, dimos premios. Pois os premios son, habrá un único premio para o gañador, que serán 200 euros, e os 12 finalistas estarán expostos as súas obras no Faro durante uns días. Bueno, pues mira, nos apuntamos eso tamén na nosa xenda cultural, entón. Chus López, gracias por acompañarnos. Moitas gracias. Un saúdo, hasta logo. Saúdo, chao.